Moitas grazas á compañeira e a todas e todos vos pola vosa presenza e pola vosa atención. Eu quero felicitar a organización destas xornadas e felicitarme eu tamén porque, aínda que hoxe en 2011 poda parecer unha evidencia ou unha redundancia até certo punto falarmos do pensamento na Galiza, non podemos, e da súa tradición, da súa diacronía, non podemos esquecer en absoluto que xustamente toda a carga secular de dominio proxectado sobre a nosa nación negou esa capacidade. Isto é, os nosos clásicos tipo Vicente Risco e Castelao insistían, teimaban na idea de que o principal dereito que se nos concedeu históricamente foi o dereito a ignorármonos. Mais sobre esta negatividade ou previa a ela funcionou tamén durante moito tempo algo que Rosalía de Castro defrontou e cortou realmente dunha forma revolucionaria, que foi a idea de sermos suxeitos mínimos dunha cultura primitiva propia de povos sen historia e, por certo, por tanto, con certo saibo ou resaibo poético, graza, encanto virxinal, mesmo no barbarismo de unha civilización que non se conceptuaba tal, isto é, de uns usos primitivos. Non estou incorrendo en ningún hipérbole porque hai datos textuais mesmo tan significativos como que dona Emilia Pardo Bazán o 2 de setembro de 1885 profere un discurso no círculo no Liceo, en concreto de Artesáns da Coruña, nunha velada onde Murguía non foi, por certo, nen ninguén da familia Rosalía de Castro convidado, unha velada teóricamente dedicada á memoria da escritora Rosalía de Castro recentemente finada. Había 6 semanas, o 15 de xullo de 1885. Pois ben, este discurso de dona Emilia teóricamente versa sobre la literatura regional gallega. Cando este manuscrito do seu discurso pasou a ser editado en 1888 formando parte do volume titulado De mi tierra, está riscado o manuscrito que levaba este título, La literatura regional gallega, substituído este título por La poesía regional gallega. Non é baladí, non é banal a mudanza, porque efectivamente poesía no sentido de canto emanado da terra, unha especie de excrescencia ou unha especie de secreción cuase vegetal, estaba autorizada ou estaba admitida absolutamente en todos os povos, nun momento histórico onde a ciencia positivista, incluída mesmo a de filiación marxista, divide a humanidade e o planeta en povos civilizados e povos primitivos, de modo de maneira que se acreditaba firmemente en razas que tiveran a oportunidade de desenvolveren unha cultura formal e naturalmente codificada en múltiplas modalidades, e aqueles outros povos moito máis vinculados a un coñecemento empírico estritamente ligado á propia natureza. De modo maneira que nesta mudanza, neste cambio, temos un bon exemplo xa de como se podía conceder na perspectiva españolista e ilustrada de dona Emilia unha posibilidade a cultura galega de que facer poético, de produción poética, mas non unha literatura. Unha literatura era algo institucionalizado, serio, e, por tanto, só debía ser reservado propiamente á española que ela practicaba e, naturalmente, que ela defendía. Igualmente, tamén esta escisión
que hoxe, en termos modernos, se cadra quizáis innecesarios. Cualificaríamos de intelixencia emocional e intelixencia racional, e que se expresan dous termos clave no 19, que son sentimento e pensamento. Esta escisión que xustamente a obra de Rosalía de Castro combateu e que ela asociou íntimamente, porque é imposível analizar a obra de Rosalía de Castro prescindíndomos dunha profundísima veta lírica, por tanto emanada do seu eu e da súa subxectividade máis finamente traballada. É imposível, digo, escindirmos ou separarmos isto dunha obra, dunha reflexión, dunha literatura, dun discurso, tanto en prosa como en verso, profundamente intelectual, que se interroga da maneira máis grave e máis profundadora posible sobre as realidades particulares galegas, históricas, conxunturais e ao mesmo tempo sobre as realidades humanas máis universais e máis xerais, o que se adoita denominar co sentido que lle acai poesía de carácter metafísico ou poesía de carácter religioso no sentido etimolóxico da palabra, no sentido de que religare significa esa búsqueda ou esa procura do sentido da razón de ser do individuo nun mundo onde se pode procurar unha protección divina, responda ela ou non responda. Entón hai toda unha parte da obra de Rosalía de Castro que está baseada ou que está alimentada nestas graves interrogantes. E ese dúo sentimento-pensamento que hoxe ninguén, en fin, con un mínimo de solvencia intelectual se atrevería a disociar ou a escindir no século XIX, no Ecuador do século XIX, en que Rosalía de Castro comeza a producir a súa obra, pertence a esferas, é un dúo, é un binomio de entidades que sexualmente están adscritas por unha división sexual do traballo e por unha estereotipia sexual absolutamente rígida a dúas esferas sen conexión posible. Ninguén negaba a capacidade sentimental ao sexo feminino, ás mulleres e, por tanto, ao subconxunto escritoras que tiñan, como non, o dereito a verbalizaren eses efluvios sentimentais cuxo cultivo era tan productivo para o encapsulamento das mulleres no cuidado da prole, no rol ou no papel de boas esposas, no papel de cuidadoras xerais e de procuradoras, valedoras do pobo, digamos, valedoras da familia, de procuradoras non só da armonía e da paz familiar, senón da súa perpetuación. Por tanto, o papel de continuadoras ou reproductoras dese duplo enrol. Por tanto, a esfera do sentimento aplicada e da moral correspondente a este sentimento ninguén a discutía. Si, en cambio, si en troca era asunto de debate non só con basamento bíblico, senón supostamente científico, a capacidade intelectual das mulleres. Curiosamente, no ano en que Rosalía de Castro irrompe coa súa primeira obra, en 1857, un poemario inicial e iniciático titulado La Flor, ou ben cun texto explosivo do que despois leremos algúns parágrafos, que é unha prosa poética que ten realmente caracteres de manifesto, titulado Líder, en 1858, a nosa autora estáse reclamando directamente filla do seu século, filla do novo espírito simbiótico, é titular dun pensamento e non só de un sentimento empequenecido, dun sentimento xibarizado. Por todo isto, comecei a dizer que felicitaba ao acerto do título deste seminario, eu que xuntamente que me felicito tamén da súa realización, e que debo, antes de continuar coa materia que moi levemente iniciei, debo facer, se me permitides, tres advertencias. Estamos a falar realmente de dous océanos, Rosalía de Castro e Castelao.
Quero dizer que sería unha pretensión, pola miña parte, é absolutamente estúpida pretender dar razón en 40 ou 45 minutos da magnitude e da profundidade de dous pensadores, subliño este termo, de semellante intensidade e de semellante abertura acordeónica, porque estamos a falar de personalidades invulgares, que son artistas, que son simultaneamente filósofos ou pensadores, que son altos patriotas, por tanto, que toda a súa ilustración e todo o seu talento os colocaron a maneira evangélica do que aproveita os talentos que lle foron concedidos no bon servizo, neste caso do amo, e aquí constitúense ambos, Rosalía e Castelao, como servidores conspicuos da súa patria, da Galiza. Estamos a falar tamén de personalidades poliédricas, por tanto, nada especializadas nunha faceta ou nunha modalidade artística en particular, e estamos a falar, sen dúbida, con tópico ou sen tópico, pois de quen mellor representou e significou a modernidade galega no século XIX e no século XX, respectivamente. E aínda poderíamos falar de coincidencias aquí neste ponto máis que significativas. Eu non quero cair en ningunha mística vacua, mas o certo é que cando Rosalía de Castro falece o 15 de xullo de 1855 está sendo enxendrado Castelao, ou xa fora enxendrado Castelao, que nace o 30 de xaneiro de 1886. Insisto que non quero apontarme a ningún fatum ou a ningún destino astrolóxicamente ou a ningunha conxunción de planetas predeterminada, mas é o certo que esta coincidencia, este relevo cronolóxico existe. Existe tamén un exilio, desterro absolutamente real e físico no caso de Castelao, que desde o mes de xullo de 1936 ainda xa máis pode voltar a pisar, a tripar terra galega, porque ten que, sob condena a morte previsível, ten que comezar o seu periplo peninsular europeo e finalmente americano até a residencia xa a partir do ano 1940 en Buenos Aires, cerrando un círculo vital que o levara de neno tamén por emigración da súa familia a Argentina, en concreto, a Pampa, Argentina. No caso de Rosalía de Castro, compre falar claramente de exilio interior, non só de unha impresión de desterro en Castilla, en Madrid, que lle valeu a ela para acentuar, para subliñar de unha forma moi aguda a súa identidade e a súa pertenza a Galiza e a súa solidariedade profunda cos que se vían obrigados en condicións de absoluto maltrato a traballaren como segadores ou como noutros oficios de migrantes en Castela e en Madrid, senón polas súas propias sensacións. Aí temos un manancial que vai dar lugar a unha parte tan importante da súa obra, de maneira que aí temos tamén unha sensación coñecida de desterro e pola ponte da solidariedade profunda dos seus compatriotas, da situación aflixida dos seus compatriotas. Mais a ela aquí na Galiza, en esta cidade onde nos encontramos, en particular en Santiago de Compostela, ela viveu agudamente esa sensación que lapidariamente deixou escrita no título dun dos seus poemas clave, por dicer algo, porque todos ou prácticamente todos o son, estranxeira na súa patria. Entón, esta sensación de viver agudamente un mobbing, un acoso, un asedio por parte das autoridades nunha cidade tan levítica como Compostela, por parte das autoridades civís, eclesiásticas e militares, no trío ou no trinomio coñecido, ela vai a acusar
de unha forma moi dolorosa e van a verbalizar ou van a reflectir agudamente tamén na súa poesía. Temos aquí esta segunda coincidencia. E aínda me adianto a facer ou a recordar unha outra, e é que é curioso, é dizer, unha outra que nos permite unha tamén reconceptualización, segundo o vexo, da historia tópicamente repetida do noso país. E é a seguinte: reparen en como Follas Novas, 1880, anunciada xa en 1872, cunha demora importantísima respecto da primeira obra en galego da autora, Cantares Gallegos, 1863, só a coñecemos e só existe afortunadamente grazas ao patriotismo e ao diñeiro de emigrados, exiliados, neste caso en Cuba, con Eduardo Chao, o irmão de Alejandro Chao, o grande amigo da parella Murguía-Rosalía, e que permite que a obra, efectivamente, que permite, que promove que a obra exista. Imaginen todas e todos vostedes, por favor, o que sería o 19 galego sen unha obra como Follas Novas, que en por sí, como algún contemporáneo afirmou xa daquela, xustifica absolutamente toda unha literatura. Obras Follas Novas, efectivamente, o certificado xa de garantía de que a literatura galega era adulta, madura, non aquel álbum de cromos, non aquela colección supostamente costumista en que se pretendeu xa contemporaneamente caricaturizar Cantares Gallegos, senón que demostraba de facto como a lingua galega era asequível ou era perfeitamente válida para todo tipo de cometidos filosóficos, religiosos, políticos, morais, intimistas, todo tipo de temas hiperparticulares e ao mesmo tempo abertos a unha comprensión absolutamente universal. Pois ben, a grande obra do 20 no pensamento, no ensaio, e por certo cunha definición tamén peculiar do ponto de vista xenérico dos xéneros literarios, é Sempre en Galiza de Castelao. Pois ben, Sempre en Galiza de Castelao, 64 anos despois, de 1880, por tanto, en 1944, tamén se pode editar grazas ao patriotismo e ao diñeiro de emigrados exiliados en Argentina, e por razón da estadía forzosa do noso home, do noso personaxe na nación americana, na nación do Plata. De maneira que tamén temos aquí unha outra coincidencia nomeável. Pois ben, a primeira advertencia cae, por tanto, de seu, e é que son obras e personalidades, como digo, oceánicas, acordeónicas, entre aspas, e, por tanto, que teremos que nos limitar somente a poder comunicar uns cantos flases significativos. En segundo lugar, xa me adianto a dizer que a miña visión non vai facer unha decantación a partir da súa textualidade, da súa literatura, de supostos aspectos, supostos ou reais aspectos filosóficos ou discursivos, senón que, contrariamente, o método vai ser o inverso, vai ser conferirlle ou outorgarlle a toda a súa arte e a toda a súa literatura un carácter filosófico, un profundo sentido intelectual, non, sobre todo no caso da obra dunha muller como Rosalía de Castro, que non cabe encaixala simplesmente en atributos ou en entidades psíquicas ou emocionais como a paixón ou como a dor, sendo muller, que cousa máis comprensible, non só por ela, senón polo seu propio país. De maneira que con estas advertencias imos entón tratar de caracterizar a través de uns cantos focos de iluminación, claro, moi limitados, pois a personalidade de un e de outro. Rosalía de Castro en primeiro lugar. Utilicei antes para un e para outro a palabra, o termo modernidade, e teño escrito e publicado con moita frecuencia este tipo de atribución. É dizer, aí temos a Carballo Calero, por suposto, tamén o ten así explicado, aí temos a raíz da modernidade galega. Eu decátome de que ás veces pode semellar que certos
termos que utilizamos afílianse, pola nosa parte, a unha vontade ou unha aspiración puramente apoloxética, e de buscar certo tipo de novidade no arsenal de argumentos louvadores e de argumentos defensivos de grandes bultos da nosa historia, como son os que nos ocupan, Rosalía e Castelao, de maneira que aí encaixaría ese termo. Como a miña intención ao utilizar este termo non é sometida ou dependente de ningunha grandilocuencia, eu quero explicar en prosa corrente, sin ningún tipo de petulancia terminolóxica, que cando denomino que aquí está a raíz da modernidade galega é polas seguintes razóns. En primeiro lugar, porque é a primeirísima vez na historia contemporánea da Galiza en que se inverte o paradigma universal masculino, masculino universal, e alguén, unha muller, non por casualidade, repara na centralidade do ser muller e, por tanto, a partir de aí, desta primeira constitución, vai haber toda unha ramificación ou vai haber toda unha derivación causal e tamén, naturalmente, de consecuencias deste fenómeno. Entón, iso ten unha importancia realmente radical do ponto de vista da definición da propia escritora e da defensa do seu papel, como da irrupción nun mundo público como era o da literatura, como no campo de converter a lingua galega nun instrumento público. Nun instrumento público a través de que campo? Pois a través do campo practicável, que é o campo da literatura, e nomeadamente o campo da poesía. Non é que a alma galega, por citarmos un termo típico do XIX, teña unha maior proclividade á beta poética. Hai toda unha tradición histórica riquísima, hai, por suposto, unha tradición oral e hai unha facilidade, naturalmente, do ponto de vista editorial. Un poema, uns poemas, pódense publicar nunha revista, pódense publicar nun xornal. Entón, o revolucionario no seu momento foi acometer a impresión e a distribución dun libro inteiro en galego, como é Cantares Gallegos, en 1863. Ora ben, as credenciais da escritora, de Rosalía de Castro, están expostas xa antes con toda claridade. En 1858 publica ese texto explosivo ao que antes me referín, titulado Líder, onde se conteñen afirmacións radicais e fulminantes como as seguintes, que traduzo rapidamente. Eu son libre, libre como os paxaros, como as brisas, como as árbores no deserto e o pirata no mar. Libre o meu corazón, libre a miña alma e libre o meu pensamento, que se ergue até o ceo e desce até a terra, soberbo como luzbel e doce como unha esperanza. Cando os señores da terra me ameazan cunha ollada ou queren marcar a miña frente cunha mancha de oprobio, eu río como eles rin, e fago en aparencia a miña iniquidade máis grande que a súa iniquidade. No fondo, non obstante, o meu corazón é bon, mais non acato os mandatos dos meus iguais, e coido que a súa feitura é igual á miña feitura e que a súa carne é igual á miña carne. Eu son libre, ninguén pode conter a marcha dos meus pensamentos e eles son a lei que rexe o meu destino. Bueno, isto é, aínda que sexa nunha prosa poética, co encubrimento dun eu lírico que se pudese conceber e defender como un suxeito literario de ficción, isto é dinamita pura. O demo non aparece caracterizado como maligno nin como Satanás, senón como o anxo máis formoso da creación, Luzbel, que é quen de desafiar o poder monocrático da divindade con aquel berro que profere: non servían, non servirei.
Por tanto, o anxo rebelde, soberbo, di como Luzbel. E o mito bíblico aparece tamén esfarelado completamente con esa ruptura da dependencia da subordinación de Eva a Adán e coa proclamación ben clara e elocuente da igualdade radical. Así mesmo, proclamar que os pensamentos da autora son a lei que rexe o seu destino significa neste momento retar abertamente aquel debate, por exemplo, que tiña lugar no recén fundado Ateneo da Coruña en 1858-1859, un debate que ocupou sesudos señores, neste caso científicos, sobre todo médicos, un médico, o outro catedrático de inglés, que debaten sobre se a muller ten capacidade intelectual ou non. Por tanto, se en función de ter un cerebro apto para receber coñecementos é suxeito capaz de instrucción. O ano anterior, o 1857, promulgárase a Lei Moyano, a que prevía un ensino universal, pero universal fundamentalmente masculino, porque as nenas nas escolas correspondentes vían limitado até ese período infantil o seu direito ao ensino e, por tanto, non sin continuidade no ensino medio e, por suposto, no universitario. Rosalía de Castro, por tanto, está irrompendo neste tema desde a súa primeira cédula de identidade, desde as súas primeiras credenciais, con este tipo de clareza. Simultaneamente, en moi poucos anos, en concreto xa en 1861, nos primeiros poemas publicados en galego e despois no libro que citei en 1863, o segundo aspecto da nosa autora fundamental sería a centralidade da Galiza. E aquí eu pediríalles que relean unha e outra vez co sentido moderno tamén o prólogo, que é un ensaio realmente desta obra inicial, porque hai elementos que se afilian, claro está, a captatio benevolentia típica de unha escritora, neste caso Nobel, mais que axiña puntualiza como ese grande atrevemento, así ela o cualifica, en que incorre, ten a ver non tanto con ser muller ou con que se sinta infradotada, senón coa magnitude da grande, enorme empresa que acomete. E a empresa que acomete é enorme e descomunal porque se trata dunha defensa global da lingua galega e da patria galega. E aquí é por onde lles pido tamén, ou por onde vos pido, que relean este ensaio inicial de Cantares Gallegos non como un canto á paisaxe galega, porque no fundo o que hai é unha profunda defensa ecolóxico-económica da terra galega e da súa potencialidade económica, enfrontada aos lugares que aparecen mencionados como Levante, como a Mancha, como Extremadura, que pasaban por ser a representación por antonomasia da propia España e os lugares que tiñan, en todo caso, unha política por parte do propio Estado proteccionista. Por tanto, a Galiza, con toda a súa variedade, con toda a súa agricultura intensiva ou con toda a súa riqueza, contrasta fortemente aínda coa monotonía, o monocultivo e a hiperprotección por parte do Estado destes outros lugares que se citan. Por tanto, temos aquí xa un elemento fundamental. A Galiza está contemplada en por sí, desde si mesma, e non como reflexo ou como aplicación parcial de outro paradigma que sería o paradigma español. Non só isto, senón que aínda nun paso máis, nun increscendo, a nosa autora cae na conta de como non hai, como di o refrán, mellor defensa que un bon ataque. E entón, toda a xenofobia proxectada contra a Galiza, ela resolvea, tanto neste ensaio inicial, canto no corpus poético, en retrato do agresor. É algo semellante a
nos momentos lamentablemente aínda actuais, a ese paso psíquico fundamental en que a maltratada, a muller maltratada de hoxe, non só se limita a defenderse, senón que ousa definir o agresor. Entón aí hai unha mudanza fundamental do ponto de vista anímico, do ponto de vista psíquico e tamén do ponto de vista filosófico, porque entón hai xa a posibilidade de cobrar unha autoestima en termos normais. Esta centralidade da Galiza fica perfeitamente definida. En terceiro lugar, tanto na obra poética como neste ensaio inicial, hai oblicuamente, ou digamos como subtexto, unha subida a Galiza dentro dun podio de nacións recoñecidas. Non por casualidade, os elementos citados son España, Franza, Italia, Suíza, por tanto, nacións e estados de presenza e de existencia absolutamente indiscutida ou incontrovertida. De aí, por tanto, que naturalmente a Galiza apareza exactamente elevada ao mesmo podio. En cuarto lugar, hai un outro valor importantísimo que ela se encarga tamén xa e que ten a ver moito coa autoría e ten a ver moito coa autoritas, que se encarga ela, como digo, de asinalar neste ensaio inicial, e é a noción fundamental de que as flores preceden a botánica, isto é, de como é fundamental que exista obra escrita, obra literaria, uso do galego como instrumento público, antes de que un comité ou comisión de sabios ditamine cal haxa de ser, cal habería de ser a aquela altura o galego correcto. Ela mesma é perfectamente consciente cando di sen gramática nen regras de ningunha cras, haberá quizáis xiros que disoen ou que non parezan correctos, pero claro, subordina a esta falta de academia ou a esta falta de ciencia esa súa intención e obxectivo fundamental de elevar a través da literatura un pobo inteiro que é titular de dereitos xurídico-políticos porque é titular dunha historia e porque é titular de unha cultura peculiar. Entón, aí está naturalmente como Cantares Gallegos, que ten que é un libro riquísimo do ponto de vista folclórico, entendendo folclórico, non por suposto pexorativamente, nen reducidamente, senón no sentido etimolóxico, isto é, a cultura do traballo, que é o que significa folclore, na orixe, pois ben, que ten unha riqueza extraordinaria neste sentido, mais que ten toda a intencionalidade política de facer emerxer un pobo a través dos seus signos principais, da súa distintividade, por suposto, económica, sociolóxica, sen idealización nen idilización, máis dicendo somos bípedes humanos, naturalmente como caisquera outros. E aí é onde xa imos atopar pois pezas fundamentais e algunhas que non teñen parangón en ningunha poesía contemporánea, como antes citei ou aludín a elas como Castellanos de Castilla ou Castellana de Castilla, cun profundo coñecemento desa cultura popular. En cuarto lugar, hai unha veta tamén moi importante na nosa escritora, exposta sobre todo xa en tempos posteriores, en Follas Novas, que xa é un libro que se corresponde, como algúns biógrafos dela indicaron, a un outono vital e a un outono histórico, en tanto que Cantares pertence a unha primavera, a un albor non únicamente biográfico, senón tamén histórico, un momento
momento de esperanza onde desde a Galiza aínda se confiaba en que un cambio moderno, progresista, modernizador das caducas e rebellidas estruturas do Estado español poderían significar, poderían conlevar algunha mudanza, algún cambio positivo para Galiza. Como claro, Follas Novas aparece transcorrido o sexenio revolucionario 1868-1874, iniciada xa toda a involución da restauración desde xaneiro de 1864, como desde Galiza se comproba máis unha vez até que ponto o cambio de regime en España non implica cambio de sistema, é dicir, cambio de condicións sistémicas de existencia da Galiza, non significa corte da emigración, non significa protección da agricultura, non significa desaparecemento de foros ou de outro tipo de subordinacións. Por iso, na nosa autora vai exhibirse en grandes momentos da súa obra poética o que podemos denominar unha razón crítica do progreso, mas non desde un ponto de vista retardatario en absoluto ou añorante ou saudosista do pasado, senón cunha pregunta modernísima igualmente que chega aos nosos días e que dicer, ben, o capitalismo como sistema, a burguesía como clase social epónima, todos os valores e todo o que se dá como modernización, isto realmente que significa en termos de benestar real e de felicidade para povos e para colectivos inteiros como as mulleres ou para as persoas a título individual. E, efectivamente, esa pregunta, como digo, que chega aos nosos días, ela pioneiramente vai na formular xa do ponto de vista da educación das propias mulleres, do ponto de vista de toda a lacra que supón a emigración acrecida, aumentada neste período en centos de miles de compatriotas e naturalmente tamén nunha economía que, como ela expresou en versos lapidarios, a Pascua foi enxoita, por exemplo, unha economía que segue dependendo, unha economía agrícola que segue dependendo da bondade divina, isto é, da bondade meteorolóxica, de que efectivamente chova cando deba chover e solee cando deba solear para que o cultivo medre. Rosalía de Castro condólese naturalmente dunha forma cunha sensibilidade moi aguda, dunha forma moi a pé de obra, de grandes fames que asolaron o país e que ela nos seus efeitos contemplou, como de 1853 e 1880, ou escreve aínda en 1881 artigos de prensa publicados xa nestes anos anteriores ao seu falecemento, onde denuncia como as inundacións aquí ao lado do Sar e do Sarela, pero sobre todo do Sar, en Padrón e toda a súa veiga, toda a súa comarca, ano após ano continúan sen remedio institucional de ningún tipo, levando a pobreza e a desolación a tantas persoas, a tantos compatriotas. Ben, e un último aspecto fundamental desta súa obra, claro, é, como antes indiquei, a conversión do galego en instrumento público a través da arte posível, que era a literatura, e con ese que antes indiquei tamén certificado xa de calidade absoluta e de utilización de un repertorio que endexamais se limita a asuntos redundantes a respecto da sincronía galega. Por iso Follas Novas é unha obra de valor absoluto, porque realiza a maneira de grandes obras como a Divina Comedia do Dante ou de unha grande traxedia de Shakespeare ou de outras obras que se reputan universais de forma así convencional, unha viaxe onde o máis distintivo galego e ao mesmo tempo o máis universal humano van a aparecer retratados. Esta obra, como saben, comeza con eses versos lapidarios onde en 29 palabras a nosa escritora xustifica ou encerra
toda unha filosofía contestataria. É ese poema só de 4 versos, 3 dodecasílabos, os primeiros, o cuarto hexasílabo, por tanto o que marca a ruptura, a metade xusta xa sen versos seguintes ao hemistiquio, eses 4 versos que din daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller, pois eu que nas canto, virxe da paloma, ai de que a terei. E a nosa, esta grave interpelación, esta transgresión, en definitiva, da división sexual do traballo e do sistema sexista no seu conxunto, aínda se acompaña de un outro factor que atoparemos tamén, por suposto, en Castelao, que é o que poderíamos denominar visión aberta, contrariamente a ese estúpido ensimesmamento que se atribúe a non se sabe que mostras do pensamento nacional galego tanto no XIX como no XX. Contrariamente a isto, unha perspectiva moi aberta e nada dependente do planeta español. Isto é, a ruptura que se produce, a Galiza non é un satélite do planeta España. Entón, desde a Galiza, en lingua francesa, en concreto no tempo de Rosalía de Castro, lingua que ela dominaba perfectamente, somos perfectamente capaces de coñecermos desde a nosa propia perspectiva literatura e filosofía en lingua francesa, tanto do hexágono como de caisquera outras culturas, alemá ou rusa ou italiana ou inglesa, vertidas á lingua francesa que, como saben daquela, no Ecuador do XIX e aínda durante todo o século, era a lingua por antonomasia, a lingua de cultura por antonomasia, que hoxe é a imprescindibilidade hoxe do inglés por razón de dominio imperial, pois aquela altura naturalmente non só como lingua política e diplomática, senón como lingua de cultura que todo o mundo que se autoconsiderase ilustrado tiña, por suposto, que saber e que coñecer. Pois ben, este tipo de perspectiva ou de coñecemento de calquer literatura, de calquer cultura desde a propia Galiza, sen ter que pagar portaxe na alfándega española, vai ser unha práctica con unha actitude totalmente desacomplexada, usada por estes nosos escritores do XIX, por Rosalía moi en particular, como polos artífices ou os protagonistas do segundo Renacemento, isto é, da Castelao, do que imos falar a continuación. Pois ben, o impás que se produce na cultura e na historia de Galiza nese período intersecular, derradeiros anos do XIX, primeiros anos do XX, só do ponto de vista estritamente político, ou diríamos hoxe sindical, só conxurado polas loitas agrarias, polo agrarismo, vai aparecer xa felizmente interrompido ese impás, por tanto, continuada a esa tradición ilustrada galega ao servizo da propia Galiza, pois como é ben sabido a partir de 1916 da fundación das Irmandades da Fala por Antón e por Ramón Vilar Ponte, e a partir de aí xa cunha apropiación dunha historia que saben súa do propio século XIX e cunha aspiración non só a reproducila ou a continuala, senón a incrementala, claro, con moitísimos máis fascículos. Entón, no caso de Castelao, en concreto, o que temos é que partir, coido, eu xa o teño escrito e comentado moitas veces, ao igual que no caso de Rosalía, é partir de como calquera das facetas da súa personalidade, da súa proxección e de toda a súa produción que analisemos é absolutamente interdependente. Ao igual que en Rosalía de Castro, se nós facemos unha mínima, case que diría superficial, análise textual, vai haber indicios importantísimos de onde proviñan os tiros da persecución de que era obxecto. Na Catedral de Santiago de Compostela, a nosa escritora reza
polos verdugos, di, do meu espírito, e di que ten medo despois e fume, no poema de Follas Novas titulado Na Catedral. A sombra persecutora non vai aparecer só no celebérrimo poema coñecido popularmente como Negra Sombra, é dizer, cando penso que te fuches, sino noutros moitos lugares da súa poesía. A chamada desesperada, angustiosa, moito antes de Unamuno, porque é o exemplo que sempre se menciona, a procura angustiada de un Deus que se precisa e ademais de un Deus humanizado que responde e un Deus que non comparece, e por tanto toda esa loita entre unha racionalidade e unha necesidade imperiosa de ter unha fe e de ter unha crenza, todo isto aparece, pero dunha forma moito máis rica antes na nosa escritora. Pois ben, digo que no caso de Rosalía de Castro todo este abano ou todo este painel de experiencias, de cultura, de graves interpelacións ou interrogacións é preciso analizalo conxuntamente. Como algún biógrafo seu proclamou, é unha poeta filósofa, é unha escritora múltipla, é polixenérica, non é só poeta, é a primeira ensaísta da literatura galega. O formato poético, ou máis estritamente o formato versual, contén narrativa, o conto de Vidal, de Cantares Gallegos, contén teatro, a Proviña que está xorda de Follas Novas é un sketch teatral, contén poesía dialogada, contén poesía coral con polifonía, contén mistura no propio texto de monólogo interior, de relato obxectivo, como digo, de moitas voces. Todo isto temos que ter en conta sen escisión de ningún tipo, por moito que sexa perfeitamente factível, pois claro, falarmos didácticamente, por abstracción didáctica, de cualidades estritamente líricas ou do sentido épico da súa poesía, mas sabendo que forma parte de un conxunto indisociável. No caso, efectivamente, de Castelao, el propio, nun célebre discurso en Buenos Aires o 15 de xullo de 1944, cando é agasallado cun banquete onde asisten 1500 comensais galegos nunha parte, vascos, cataláns, españois, arxentinos en grande parte, onde se celebra a publicación de Sempre en Galiza, el mesmo dá conta de como fora no seu día desacreditado como artista nos tempos primeiros de colaboración en Vida Gallega, desacreditado como artista unha vez que entrou en política directa ao servizo da Galiza. Entón, hai un artista irremediablemente perdido por facer política, non por facer política patriótica galega, por facer política inconveniente. Se fixese política caciquil non habería problema ningún. E como el xa advirte en Vida, antes mesmo da reconversión aquí producida nos anos 50 ou sobre todo nos 60 ou nos 70, el en Vida é consciente de como despois se inverteu o paradigma, como se di, non como efectivamente é un moi bon artista, mas moi mal político, de maneira que un home éticamente irreprochável, mas sen realmente dotes de política. Entón, el mesmo, neste anaco que vou agora ler, neste discurso, así se autodefine. Podo permitirme o luxo de formular ante vos un xuízo sobre a miña propia obra e sobre min mesmo. Alá polo ano 18 dei a coñecer o meu álbum Nós, no que plasmaba as dores do pobo galego e as súas ansias de xustiza e de liberdade. E ao ver que os meus debuxos conmovían o corazón das xentes máis e mellor que os versos e a prosa, daquela os caciques e os seus servidores acusáronme de literato, como quen di de intruso, para desvalorizar a miña arte, e por iso os meus sentimentos. E despois de 30 anos de meditación e de experiencia, atrevínme a publicar un libro en que trato de levar a categoría de idea o que no álbum Nós era puro sentimento. E ao ver que as miñas razóns conmoven a conciencia galega,
Daquela exáltase a miña personalidade artística, exaxerándoa, co piadoso fin de desvalorizar a miña ideoloxía política. Claro está que eu non fun nunca un político profesional. A política non foi nunca a miña profesión, mais si a miña vocación, a vocación de toda a miña vida. Comparade o sentimento galego dos meus primeiros debuxos coa idea galeguista do meu recente libro, Sempre en Galiza. E veredes que son unha mesma cousa, e veredes que eu souben conservarme idéntico a min mesmo e que a miña vida moral e política é unha liña recta como a franxa azul, como a banda azul da vosa bandeira. Eu non cultivei endexamais a arte pola arte, a arte para min non foi máis que un elemento, un recurso, un medio de expresión, e co lápis ou a pluma só quixen ser un intérprete fiel do meu povo, das súas dores e das súas esperanzas. Debuxei sempre en galego, escrevín sempre en galego, e se tirades o que hai de galego e de humano na miña obra, non restaría, non quedaría nada dela. Entón, esta proclamación autorial da súa, naturalmente, propia mau e cabeza é fundamental termola en conta para sabermos que obra artística cun grande talento e cunha grande carga de innovación estética, cunha grande carga tamén de modernidade neste sentido de vanguarda nas todas as artes, todas as modalidades artísticas que son moitas que practicou, que este mesmo toda esta obra artística como a súa obra de pensamento, que Xoán Carlos Garrido, nun volume titulado mesmamente O pensamento de Castelao, analizou con grandísima eficacia e con grandísima sutileza e finura. Todo isto, ao igual que a súa obra literaria, nace da mesma fonte. O invulgar ou o privilexiado é, tanto no caso do Rosalía de Castro como no caso de Castelao, contarmos con figuras que históricamente son raras no sentido de que non é frecuente que coincidan na mesma persoa, como no caso de Castelao, un talento artístico privilexiado, unha grande voracidade, como no caso de Rosalía igualmente, unha grande voracidade cultural, un coñecemento profundo da materia popular que retratan, porque se ben é certo que Castelao é fillo dun emigrante de bon pasar, dun emigrante enriquecido que chega a ser alcalde da vila natal de Rianxo e que hai posibilidades económicas de estudar o fillo, de que sexa, como foi efectivamente estudante de medicina, de que se faga médico e doutor en Madrid. Se no caso de Rosalía de Castro, aínda que sen recursos, estamos a falar da fidalguía, estamos a falar da aristocracia rural galega, mais hai un coñecemento cordial, por vía cordial, sublimado despois polo alimento patriótico, un coñecemento moito a rentes do chao, moito a pé de obra do pobo galego, do campo, do mar, das xentes, do traballo, e, por tanto, non hai imposturas. Calquer estampa de Castelao, calquer retrato feminino, masculino ou colectivo da súa arte non soa nunca a impostura, non soa nunca a paternalismo. Isto é a visión condescendente. Entón, o que propoño, por tanto, é que toda a súa obra de pensamento e toda a súa obra literaria sexa lida por nós e contemplada como afluentes dun grande río. Se queremos representalo no río Maior da Galiza, no río Miño, pois entón falaríamos de todos os caudais que o alimentan e que o anchean e que o dilatan até a súa maxestuosa entrada ou desembocadura no mar ou no océano. Pois así teríamos tamén igualmente a obra de Castelao. Por tanto, non é como aínda hoxe e recentemente, a propósito de unha malfadada intervención, xa non recordo de quen, pero en definitiva de algún responsável ou colaborador de unha programación da Cidade de Cultura que lle negaba a Castelao carácter de escritor. Entón, debemos proclamar máis unha vez que non estamos ante un amador no sentido de practicante de un hobby. Isto é, un artista moi popular que despois tamén foi semiliterato, semipolítico, semipensador.
ou semi-ideólogo, unha especie, por tanto, de tanteador de diferentes actividades. En absoluto. Temos, insisto, unha persoa fondamente coñecedora de toda a cultura galega que a eleva tamén de unha forma moi fina, nunca magnetofónica, nunca con afán etnográfico ou simplemente reproductivo, senón que a eleva a máxima dignidade cultural, dotado despois de toda a ilustración artística, discursiva e filosófica necesaria, pero todo iso e o diferencial colocado ao servizo dese grande obxectivo de representar e de significar a Galiza na arte, na literatura, como escritor auténticamente experto, como escritor profesional e tamén en todo o seu mundo de pensamento. Por tanto, eu convido-vos a relerdes sempre en Galiza, ignorando completamente esas que eu conceptúo directamente de palloladas analíticas que enxuician que unha obra destas características non se sabe moi ben a que xénero pertence e que é unha especie de collage de diferentes momentos e conxunturas biográfico-históricas do escritor. As taxonomías xenéricas, literarias, filosóficas, galegas, da literatura galega no seu conxunto, non poden ser en absoluto xulgadas como unha adaptación boa ou deficiente a un paradigma e a un modelo de unha literatura central como a española, como a francesa ou como a alemá, ou aínda diríamos no 19 do 20 dunha literatura burguesa. Entón, sempre en Galiza é, antes de nada, unha obra necesaria, en primeiro lugar, pero necesaria desde parámetros derivados dunha conxuntura e dunha diacronía estritamente galegas. Entón, claro, aí que o que hai? Hai unha composición composta, nunca mellor dito, isto é, unha composición heteroxénea porque se precisa, en primeiro lugar, dar a razón de ser da tradición galega e de toda unha historia autónoma até o momento en que esta historia foi interrompida por desinstitucionalización, por descapitalización, por fuga de cerebros por arriba e por emigración por abaixo na pirámide social galega. Hai que dar conta do porqué. Titularíamolo a razón crítica da nación galega. Hai que dar conta tamén da contemporaneidade máis estrita, isto é, do papel do nacionalismo galego na Segunda República, e xulgar esta, a Segunda República, con toda a xusteza, sen extremos mitificadores e, en troca, subliñando moito o papel, precisamente, e as dificultades e as aspiracións do nacionalismo galego e tamén as servidumes lóxicas nun regime onde o vento aínda sopraba de proa e non de popa para Galiza. Naturalmente, hai que dar a razón tamén neste volume na tradición de Montaigne e do ensaio inaugurado por este filósofo francés no século XVI, pois de todo o que é un eu biográfico, un libro libre, unha xustificación tamén en parte confesional da propia actividade. E, por suposto, hai que redundar na necesidade de dar unha alternativa para Galiza conceptual e política, definitoria do punto de vista político, para España, para Europa e para o mundo desde unha perspectiva pacifista, antiimperialista e con toda unha carga de indicios, ou mellor dito, de aspiracións que, por certo, hoxe manteñen toda a súa vixencia porque responden ou porque pertecen aínda á nosa máis estrita actualidade. De maneira que un libro, como sempre en Galiza, ou varios libros, como sempre en Galiza, compre lelos nesta obra magna tamén con esa perspectiva. E a súa obra artística e a súa obra literaria, exactamente. A obra artística toda de Castelao
e a obra literaria informa de moitas máis cousas das que aparentemente contén. Reparade, por exemplo, nun volume como este que vos amoso, nunha edición que aínda se asemella ao original. Eu tive na miña mão, non aquí, na Galiza, curiosamente, senón en Salamanca, na Casa Museo de Unamuno, a que en Castelao, en galego, por certo, lle dedicou varios volumes, claro, coincidiron no Congreso dos Deputados, e tiven na miña mão unha edición original de unha edición Príncipe de Cousas, que é máis grande que esta que eu amoso, pero esta que eu amoso aínda ten a vontade, xa ten moitos anos, do ano 71, pois de reproducir o formato e as características de arte simbiótica orixinais, que é fundamental telo en conta non só na tipografía da letra castelaína, que é moi curioso, que establece unha tipoloxía moi definida, como sabedes, senón no que, tal e como enunciei, nese conceito de arte simbiótica, pois que compre sempre atender a como o relato estritamente literario complementa o gráfico ou viceversa. É dicir, aquí hai dúas artes combinadas, é o 50-50 de toda a traxectoria artística de Castelao. É curioso que unha obra como esta comece por unha personaxe feminina no primeiro tramo da vida, no primeiro tramo da idade, e remate polo inverso, por unha personaxe feminina no fin da súa vida, a través dunha vocación frustrada, unha maternidade impedida por sucesivos consecutivos abortos. Aquí, nesta prosa poética, onde tamén a maneira de Rosalía falaríamos de perspectiva épico-lírica, non no caso, como no caso de Rosalía, vertida nun magnífico caudal lírico, senón en prosa, pero con esta perspectiva épico-lírica, pois temos desta maneira, casi que se podría dividir en versos, como propón Carballo Calero, este relato inicial, con únicamente dous pormenores verbais onde ides ver o espírito do propio autor. Chámanlle a marquesiña e os seus peíños ende xamais se calzaron. Vai a fonte de Pelica Patacas e chámanlle a marquesiña. Non foi á escola por non ter chambra que por, e chámanlle a marquesiña. Non probou máis lambetadas que unha pedra de zucre e chámanlle a marquesiña. A súa nai é tan probe que traballa de xornaleira na casa do marqués e aínda lle chaman a marquesiña. Cunha sobriedade total, hai só dous trazos lingüístico-estilísticos que traslocen un sentimento de compaixón, de humanidade aflixida por parte do propio autor. O diminutivo, peíños, que obviamente non se refere a pés pequenos, senón a pés descalzos que doen a quen os contempla, é o adverbio aínda do final. E esta perspectiva tamén vaise revelar a maneira rosaliana no retrato de outras moitas, por exemplo, dos 12 dos denominados polo pobo 12 apóstolos, 12 vellos mariñeiros, ou mellor dito, ex-mariñeiros, pois xa tan amantes do oficio, pero ao mesmo tempo, claro, xa tan embellecidos, que só saían ao mar e pescaren algo pois nos días de grande benevolencia, diríamos, meteorolóxica. Mañán, cando as xentes de Castelao aventurábanse a pronosticar o bo tempo, con este dito: mañán pode ir ao mar o aparello dos apóstolos. E non había nada que magoase máis aos probes vellos no seu corazón. E remata esta cousa: o progreso trouxo riquezas e trouxo fames. Os apóstolos foron morrendo e os vellos de hoxe en día andan a pedir polas portas dos ricos que teñen barcos e non van ao mar.
é exactamente a traslación de aquela estampa tan coñecida. As sardiñas volverían se os gobernos quixesen, que coñecemos ben. Ou retratos absolutamente obxectivos e inclementes con leves toques expresionistas, como tamén o que podemos ver nun dos lances dos vellos non deben de namorarse, pois de relatos como o de Ramón Carballo, en 3 partes, onde ese home migrante forte que ia e viña fracasado na emigración a diferentes destinos, e que na retina do rapaz Castelao aparece caracterizado por esa tatuaxe co paxaro, o peteiro do paxaro que traía o paxaro que no seu peteiro levaba unha carta, e na carta nos remite o nome del Ramón Carballo, e que acaba convertido en coiro para petacas ou carteiras que o artista ve nun desagradabilísimo local de taxidermia e de venda de restos humanos para médicos e demais en París, símbolo naturalmente do propio capitalismo e da cousificación extrema que practica cos seres humanos, neste caso nun segmento especialmente vulnerável como é os emigrados. Tamén a especial sensibilidade para o retrato de moitas efixies femininas que nos están falando por elas mesmas, ou en fin, finalmente, pois esa vontade sempre de anagnórise que un relato como o de Cousas reflicte tamén aquel que nos fala da taberna nun porto lonxano do norte, onde un mariñeiro canta chega xa ben cargadiño, que diríamos popularmente, canta en francés, un outro mariñeiro acompaña o amistan, canta en inglés, o viño é o perfeito lubricante, o alcohol para arredondaren a súa amizade, e xa cando están ben cargadiños, pois un deles comeza a cantar en galego, o outro acompaña, e o taberneiro, que parecía un flamengo gordo de pintura clásica, pois comeza a vagoar e entoa a mesma canción en galego. Por iso tamén o taberneiro remata cando tamén o taberneiro era galego. Tamén aquí o sentido parabólico ou simbólico é claro, salta a vista, porque o autor está pedindo igualmente unha anagnórise, un reencontro, un recoñecemento non só nunha rúa dun porto lonxano do Mar do Norte, senón aquí no interior da Galiza, que nos aprestemos a coñecer cantas máis cousas son galegas e canto nos resta por integrarnos aínda da nosa historia, da nosa arte, etc. Ben, unha e outro, en definitiva, construen unha enorme arenga ontolóxica coa súa obra, e un manifesto enorme tamén dedicado a que nos recoñezamos na nosa propia historia, e, como digo, é que aprendamos a sermos suxeitos sen necesidade de tutela ou de tutorías, por tanto, con independencia de criterio, con capacidade pensamental e discursiva para analizarmos o mundo desde nós mesmos, e sempre moi a pé de obra dunha realidade histórica, conxuntural, que compre ser ollada cunha retina sensível e con vontade de coñecemento non vulgar. Non vulgar, non o digo no sentido clasista do termo, senón de coñecemento non tópico, de coñecemento non rotineiro. Foi absolutamente o que eles, tanto Rosalía de Castro como Castelao, fixeron durante toda a súa vida actividade e produción. Falei do particular sentido, por suposto, feminista como pioneira da obra Rosalía de Castro, e non estará de máis lembrar, por ser home, por tanto por ser
como Rosalía de Castro xa adiantou, xuíce parte ao mesmo tempo, antes de que o proclamase con toda exactitude Simone de Beauvoir no seu Segundo Sexo, pois ben, non estará de máis lembrar que Castelao tamén tivo sensibilidade ou tivo retina ou tivo óptica artística para este tipo de situación. Nesta estampa onde conviven, onde a maneira dunha Sagrada Familia galega, nun círculo a galega tamén, onde aparece unha familia monoparental, obviamente gobernada por unha muller, pero sen direitos legais. A muller vella pode ser a súa nai ou a súa sogra. A muller nova, prematuramente envellecida, con as maus ensanchadísimas, enormes, do mundo do traballo do mar, o pequeno que tamén dorme no colo da nai, porque estaría tamén traballando todo o día. E 1924, esta lacónica máis exactísima denuncia: aunque o meu home vai fora, non terei voto, pero seguirei pagando todos os trabucos. Exactamente o que Olympe de Gouges proclamaba antes de ser guillotinada, claro está, en 1791, cando dirixe a raíña a Carta de Dereitos das Mulleres e das Cidadás, e cando proclamaba que se tiñan o dereito as mulleres a subiren ao cadafalso, como ela mesma lle aconteceu, e a perderen a cabeza, pois tiñan que ter o direito tamén a subiren aos escanos da Asamblea Nacional. Mais, como sabido, a tríade da liberté, da égalité e da fraternité francesa, da Revolución Francesa, pois axiña se automutilou, claro, e do ponto de vista nacional, do que non era estritamente francés ou francisé, e do ponto de vista tamén feminino dos direitos das mulleres, porque Madame Roland, Olympe de Gouges, pois sucumbiron convenientemente. Ou ben, neste retrato, que tamén o cito porque ten a ver directamente con Rosalía de Castro e con toda a súa crítica acumulada sobre unha institución central para as mulleres e prevista como selo de dependencia obrigada, como o que é o matrimonio. E entón, aquí aparece en 50 homes por 10 reais a figura do avaro, o home que casou con Ramona para aforrar unha criada. Exactamente a traslación daquela afirmación do aristócrata inglés que dicía: se eu caso coa miña criada, descende o Produto Interior Bruto da miña nación. Porque efectivamente, claro, deixaba de haber un salario porque estaba xa subsumido nesa condición matrimonial. Que quero indicar con isto e con moitísimas máis que poderíamos citar? Pois que hai unha atención realmente a través da sensibilidade, do afán de coñecemento da propia realidade e do afán, por suposto, de transformación. Non hai parálise, nin hai visión contemplativa ou idealizadora de ningún tipo. Hai ese afán, como digo, constante de superación. Por iso que, e remato agora de forma imprevista, cunha cita que teño notada, eu diría que é de Ortega y Gasset, pero non me atrevo a agora afirmalo porque non a teño aquí localizada. En todo caso, eu, en fin, aseguraría que é desde logo deste tempo e de un dos personaxes de inteligencia española dese período, anos 30, do século XX. E de así: un gallego es aquel que oscila entre la exaltación más agresiva de su forma de ser y el encapsulamiento interior. Es decir, es un hombre que oscila entre el contestar a una pregunta con otra y el que contesta con una evasiva. Ben, a obra de Rosalía de Castro e a obra toda de Castelao son o desmentido completo deste estereotipo fabricado e aínda difundido sobre nós. Toda a súa produción é realmente un magnífico manifesto, como dixen, ontolóxico. Non teñen en absoluto data de caducidade,
porque como todos os grandes artistas, escritores, mulleres e homes da cultura constitúen, como todos os grandes clásicos, un manancial de novas interpretacións e de novos aproveitamentos para nós, histórico e críticos e de gozo, naturalmente, de leitura, e, por tanto, temos que aproveitalos hoxe 2011 como un ponto de chegada e como un ponto de partida. Eles non naceron do nada, non son estrelas viaxeiras ventureiramente nun firmamento solitario, senón que nacen de toda unha atmosfera filogalega, dunha sensibilidade insular, se se quere, individual, máis presente en todos os pontos do país. Negáronse radicalmente a seren suxeitos de unha localidade e de un estado, isto é, a teren unha identidade relativa só a súa, como se dicía daquela, patria chica, ao lugar de nacimento estritamente, e, por outro lado, ao estado a que obrigatoriamente ou de que obrigatoriamente se dependían. Eles salvaron a Galiza no 19 do 20 de un naufraxio a que se vía abocada a nosa nación, e a través, efectivamente, dunha obra cuxa luz segue chegando aos nosos días cun exemplo e unha modernidade realmente atractivas e espectaculares. Así que ese clamor da rebeldía, como me permitín titular o meu libro recente sobre Rosalía de Castro, segue vivo hoxe, e ese facho enorme, atractivo e tan moderno artísticamente como Ebro de Castelao, igualmente en beneficio naturalmente de todas e todos nós, para que na medida en que podamos procuremos estar á altura do que eles fixeron. E moitas grazas.